Bonjour et bienvenue. Hola et bienvenidos. Aujourd'hui, on est ici à Santiago de Compostela, la capitale de Galice, une des régions et une des nations historiques de l'Espagne. C'est aussi la terre d'origine de ma grand-mère, où on parle une langue propre, le galicien ou le gallego. On est ici pour une série d'interviews spéciales pour le louisianiste à propos des efforts pour défendre la langue, la culture, l'économie et les intérêts du peuple galicien. En galicien, bien sûr, pour apprendre ce qu'on peut apprendre nous autres, les Louisianais, de comment on peut aussi défendre le nôtre. Hoxe falamos coa candidata da coalición de Sumar por la provincia da Coruña às eleições gerais, particularmente polo Congreso. Esta mulher é uma professora das Ciências Políticas, é uma amiga e colaboradora próxima da candidata à presidência Yolanda Díaz, e é uma mulher que se define de esquerdas, pero também, galeguista. Então, hoje, no Louisianista, Marta Lois. Bonjour, bienvenue, hola, bienvenidos. Aquí estamos en Santiago, en Galicia, con la cabeza de lista de la coalición Sumar por las elecciones gerais por toda España, Marta Lois. Hola. Hola, William, un placer. Para mí también. Entonces, para comenzar, ¿puedes presentarte un poco as tus raíces o que, as experiencias que crearon a Marta Lois que conhecemos hoxe? Ben, pois eu, son Marta Lois, neste momento levo, digamos, o posto número 1 na candidatura da forza política emerxente que leva por título Sumar Galicia, pero a miña trayectoria política e o meu perfil pois ven de lonxe, non? Eu son profesora da Facultade de Ciencias Políticas na Universidade de Santiago de Compostela e durante estes últimos 8 anos estiven implicada tamén no ámbito da política local. Eu entendo que a política local, municipal, é a política máis próxima á cidadanía, máis próxima ás persoas. Foi unha experiencia moi positiva, 4 anos de experiencia de goberno en áreas como turismo, promoción económica, igualdade, e 4 anos formando parte tamén dun espazo político da oposición. Fun voceira do grupo municipal Compostela Aberta estes últimos 3 anos. Ben, a política forma parte da miña vida, tanto dende o punto de vista da investigación académica como da militancia e do activismo. Son feminista, levo moitos anos estudando as políticas públicas de xénero no ámbito estatal, no ámbito autonómico e no ámbito municipal. Estou nun grupo de investigación sobre dereitos sociais e políticas públicas e ao mesmo tempo, a miña militancia e tamén a miña relación con Yolanda Díaz, que é a vicepresidenta e ministra de Traballo, a mellor ministra de Traballo que tivo a historia da nosa democracia en España, remontase 25 anos atrás, tanto de coincidencia en espazos políticos como de colaboración, de ter moitas veces a sorte de ter contado con Yolanda na Facultade de Ciencias Políticas para falar precisamente do rol das mulleres en política. Bueno, interesante. De feito, estabas no goberno local como parte de Compostela Aberta, entón hai moita gente nos medios que dicen que esta experiencia das mareas, etc., era un pouco o laboratorio de o que agora Sumar. Entón, podes falar desta experiencia de tratar de crear unha coalición de gente de formacións políticas diferentes, pero tamén de independentes? Eu creo que, efectivamente, eu formei parte dun grupo municipalista que leva o nome de Compostela Aberta e no 2015 é importante saber que no conxunto do Estado español e nomeadamente tamén en Galicia houbo o que se chama a primavera ou a primavera de 2015. Foi un momento, digamos, de ruptura en termos de espacio político onde irrumpiron
forzas políticas na Coruña, Marea Atlántica, en Ferrol, Ferrol en Común, en Santiago de Compostela, Compostela Aberta, con novos alcaldes de espazos que estaban e están á esquerda do Partido Socialista, que impugnaron un pouco a política tradicional e definir un espacio que podemos moitas veces entender como un espazo de confluencia, non? Con forzas políticas da esquerda. Algúnas destas forzas foron ou son forzas, digamos, máis federais ou federalistas e outras máis galeguistas ou soberanistas, non? Nun espacio para construir unha política que moitas veces nos decimos a política de vanguarda, que a partir de políticas transformadoras que se levaron a cabo en Santiago de Compostela, na Coruña ou en Ferrol, os partidos clásicos mudaron tamén a súa visión da política. Entón, que relación ten que ver, de alguna maneira, todo esa primavera de 2015, ese espacio de vanguarda, de políticas pensadas para as persoas, de políticas valentes de fronte a idea esta de non se pode, a normativa non nos deixa ir máis alá destes parámetros. Foron políticas que impugnaron tamén as fronteiras da construción das políticas para a xente. Sumar bebe desa experiencia e, sobre todo, tamén bebe do mundo da sociedade civil. É un espazo político construído no conxunto do Estado español con unha coalición extraordinaria, a coalición máis grande da historia da democracia, 15 forzas políticas diferentes de todo o Estado chegaron en un tempo exprés, porque, como sabes, adiantáronse as eleccións xerais, e en un tempo moi rápido se construíu un consenso, un acordo para ir xuntos. Sumar bebe de esa vontade de unidade na esquerda transformadora, a esquerda do Partido Socialista, pero tamén bebe dun proceso de innovación democrática que se remonta a un ano atrás. Quero dicir, Sumar non nace con estas eleccións, senón que nace dun proceso que se chama proceso de escoita, que naceu a comenzos de xuño do ano pasado. Eran procesos nos que xente do mundo da academia, xente do mundo do activismo, do terceiro sector, persoas moi vinculadas aos movimentos sociais, empezaron a colaborar no que se chaman os grupos de traballo da construción dunha axenda política, dun programa político pensado a futuro, para os vindeiros 10 anos, 35 grupos. Eu formei parte de dous grupos, o grupo de feminismo e o grupo de coidados. Entón, por exemplo, no caso do noso país, en Galicia, hai máis de 1000 persoas inscritas dende a sociedade civil a Sumar. Entón, Sumar é como, dende o meu punto de vista, bebe das experiencias previas, identifica que a cidadanía o que quere é unidade, non quere confrontación, non quere a política do ruído, onde a xente está cansa, senón a política de chegar a acordos, de dialogar, de escoitar e, sobre todo, de políticas útiles, políticas que a xente identifique, máis alá da batalla cultural ou simbólica que moitas veces tamén, dende as mareas municipalistas, por exemplo, en Santiago, os medios de comunicación tradicionais, cando decidimos, porque así o levábamos no noso programa, non acudir dende o punto de vista do que o espacio institucional municipal, un alcalde, Martiño Noriega, non acudir á ofrenda do apóstol, que é unha actividade eminentemente relixiosa, houbo como unha especie de tsunami, de tensión tectónica de placas con esa decisión. Era unha decisión que, se pensamos en países veciños como Francia, onde está perfectamente separado o espacio civil, político, institucional do espacio relixioso, e entendemos o Estado como algo laico, non habería ningún escándalo. E aquí, bueno, como sabes, esas cuestións siguen sendo, incluso agora, que hai un novo goberno cunha primeira muller, en este caso nacionalista, primeira muller alcaldesa de Santiago de Compostela, sigue sendo obxecto de grandes críticas dende os sectores conservadores. Sumar busca, digamos, subir un escalón, un nivel, e encontrarnos na política útil, na política do diálogo, dos acordos, da mellora da vida da xente.
Entiendo. Exactamente en este tema hay gente que dice que, o que dice que hubo una evolución un poco no estilo y también la estrategia de Yolanda Díaz, de que, Sí. bueno, quizás antes era un poco más, bueno, agresiva, o, bueno, no falo bien, pero formaba parte un poco más de estas batallas culturales, Exacto. pero ahora como vicepresidenta tiene este carácter muy transversal, siempre amable, va por todo lado, Sí. intenta todo. Entonces, ¿puedes hablar un poco más de esto, del hecho de que, bueno, siempre intenta y siempre da batalla mesmo nos espacios difíciles? Efectivamente, William, eu creo que apuntas a un dos núcleos centrais do carácter, digamos, específico, non positivo e novedoso, que é o que moitas veces nos chamamos o estilo Yolanda Díaz, non? Yolanda Díaz fixo unha evolución impresionante durante todos estes anos dun traballo tamén na oposición no Parlamento dos Deputados e Deputadas, pero sobre todo a partir do momento en que asumiu non o cargo de ministra, asumiu a institucionalidade e dende fortes conviccións políticas, dende un forte sentido da xustiza social, apostou sí ou sí por construir acordos. Entonces, si apostas por construir acordos dende o diálogo, tes que ter en conta que entón a política non se ten que visualizar ni entender como algo confrontacional, esta idea del antagonismo político, do que tamén vive un pouco a tradición da esquerda rupturista ou da esquerda radical, senón que falamos máis da pragmática política, non? Da búsqueda de solucións, de buscar unha visión menos na batalla cultural e máis nas políticas concretas. E en ese sentido, creo que o que diferencia o período anterior deste é que Yolanda, en moi pouco tempo e con un gran equipo solvente de economistas, fundamentalmente, pois trouxo consigo unha senda laborista e feminista que a día de hoxe é vanguarda en Europa. Es presidenta, creo, del movimiento Sumar. Entonces, ¿puedes hablarnos un poco de qué fichaste y también qué fichó Yolanda para conseguir un acuerdo que antes no era posible entre tantas fuerzas políticas? Bueno, eu estive máis concentrada no proceso de construción de Sumar en Galicia e apoiando, son, bueno, pois como persoa de confianza de Yolanda, eso ben seguro, como para min ela é un gran referente, pois no momento en que quiso contar comigo eu din o paso para estar aí porque me representa este estilo de facer política. A ver, foi un momento tamén que haberá tempo con calma de estudialo, non? Porque estamos na vertixe de unhas eleccións municipais que remataron o 28M e estamos nunhas eleccións xerais o 23 de xullo. A mensaxe clara que mandaron as urnas, non? Os resultados electorais das municipais foi unha mensaxe, por unha banda, de unha subida crecente dun movimento reaccionario, dun movimento dun partido de extrema dereita xunto coa dereita que está cuestionando todas as conquistas sociais, que están cuestionando os dereitos das mulleres, que están cuestionando os dereitos LGTBI, e, polo tanto, a obriga, dende o punto de vista da responsabilidade política dunha forza que quería que acababa de facer, Unidas Podemos acababa de facer no Ministerio de Traballo, no Ministerio de Igualdade, políticas de vanguarda, referencia de Europa. Cal fora a resposta municipal nas eleccións en todo o conxunto do Estado español? Que íbamos demasiado separados, que había demasiadas tensións, demasiadas competicións na esquerda. A mensaxe que escoitou Yolanda e que escoitou Sumar é Sumar levaba un ano traballando, pero Sumar necesitaba un partido instrumental no que vincular as forzas políticas progresistas. Polo tanto, foi un traballo extraordinario en tempo exprés conseguir esa coalición, pero creo que a mensaxe clara non la deu a cidadanía o 28M. Despois, falando un pouco máis do ámbito galego, para vos é Sumar Galicia un partido galeguista?
Sumar Galicia é un espacio donde están conformadas forzas políticas diversas, non? E non lle pedimos ao carné a ninguén de si é ou non forza, se sinte galeguista ou é forza galeguista. Está Esquerda Unida, está Podemos e están importantes representantes que foron alcaldes ou son alcaldes do mundo municipalista. Sumar Galicia ten vontade de entender que necesitamos mellorar en autogoberno no noso país, necesitamos máis recursos, necesitamos defender a nosa lingua, que as políticas do Partido Popular e nomeadamente do señor Feijóo durante estes 13 anos foron políticas que remaron en contra da nosa lingua, en contra da nosa cultura, e en ese sentido teño que dicir que Sumar Galicia é unha forza que entende que o benestar material, cultural e dos dereitos lingüísticos, que é un mandato europeo, forman parte do noso ADN. En ese sentido, teño que dicir que sí. Falando exactamente despois das eleccións gerais, o plan de Sumar é de continuar nas eleccións galegas ou que é o plan polo momento? Bueno, o plan, eu creo que estamos como nun momento onde hai certa incertidume porque as datas oficiais das convocatorias electorais están mudando constantemente, é dicir, formalmente as eleccións galegas teñen que celebrarse dentro dun ano. E a Sumar Galicia, por suposto, o seu obxectivo tamén é presentarse ás eleccións galegas, vale? Digo formalmente porque, bueno, estes días nos preguntan en entrevistas si se van a adelantar as eleccións galegas, si van a ser en outubro, si vamos a ir e tal. Bueno, creo que hai como unha burbulla importante de eleccións, pero sí, por suposto, Sumar Galicia va a estar nas eleccións galegas. Bueno, pois, que é a relación entre Sumar Galicia e o bloque? Porque, bueno, entendo que, bueno, son diferentes, pero tamén compartides valores importantes, pero, por lo tanto, tamén quere decir que, bueno, estades competindo por los mesmos votos nun sentido. Entón, como ves o bloque, en que se diferencia Sumar do bloque? Bueno, eu creo que son forzas políticas diferentes, pero tamén é certo, como dis, que hai unha parte do electorado, non? Que moitas veces mantén simpatías conxuntas tanto polo bloque nacionalista e, sobre todo, hai que recoñecer o liderado consolidado de Ana Pontón durante todo este traballo sostido no tempo nos últimos anos. Pero eu creo que a diferencia é que no caso de Sumar Galicia, que é unha forza emerxente, falamos dun espacio onde entendemos que a diversidade interna, a pluralidade interna, un espazo de confluencia de forzas políticas e de sociedade civil nos fai, de alguna maneira, ter unha mensaxe política onde, máis que falar sempre en termos casi esencialistas, de los intereses de Galicia, como un suxeito político en singular, dende Sumar Galicia nos gusta falar dos intereses dos galegos e as galegas, e, polo tanto, co BNG, a experiencia deste último mandato no Congreso dos Deputados e Deputadas é que, ás veces, as decisións políticas adoptadas polo BNG respecto ao goberno de coalición, onde estaba o espazo político que hoxe representa Sumar, pois non estaba na defensa, por exemplo, non apoiaron a reforma laboral, non apoiaron a subida do salario mínimo, non apoiaron a gratuidade do transporte público, do tren para que os estudantes galegos vayan á universidade pública en tren gratis, os traballadores regulares. Entón, ás veces hai como unha batalla no BNG cultural, por querer patrimonializar esta idea de que o único partido político que defende os intereses de Galicia é o BNG, e eu discrepo, creo que a maiores do BNG, Sumar Galicia dende, sobre todo, un elemento moi claro que identifican os galegos e as galegas, son as políticas de benestar social, de benestar material. Eso tamén é defender os galegos e galegas. Creo que
non deberíamos, en ese sentido, pois, arrogarnos ou querer ser intermediarios con o Estado pensando que a forza política que é intermediaria co Estado BNG. O BNG non se sumou ao grupo progresista. A min teríame gustado que se sumase. Hai moitos gobernos de coalición en Galicia no ámbito municipal, nas deputacións, e creo que hai a veces como unha certa, bueno, pois, como diría isto, como unha especie de bunkerización de cara a entender que cando falamos de forzas que teñen unha implantación estatal, e se usa esa palabra de Madrid ou estatal, non son os enemigos, ao contrario, son sobre todo unha vicepresidenta galega de FENE, que bebeu do mundo sindical, que foi concelleira no Concello de Ferrol, que fala galego, que foi portavoz do Grupo AGE no Parlamento. Non é creíble que pensemos que ela, Yolanda Díaz, non ten como prioridade fundamental defender tamén os intereses de Galicia. Sí, creo que, bueno, no nivel autonómico creo que pensó que sería interesante, bueno, manter esta pluralidad de quizás no futuro, depende dos resultados das eleccións, pero ter un tripartito un día a Valenciana, digamos, pero dende fora porque creo que bueno, sería interesante, pero cada fuerza política tiene, bueno, intereses diferentes, pero después hay que crear coalicións e todo isto. Eu creo que a cultura tamén política que ás veces está como criticada ou denostada de que foi o primeiro goberno de coalición na historia durante unha pandemia, unha guerra ás portas de Europa en Ucrania e numerosos momentos de excepcionalidade. E ese goberno, con todas as dificultades, fixo ben, houve un gran, digamos, retorno positivo. Pois esa cultura política que en Europa, en moitísimas democracias parlamentarias, é a norma, ten que ser algo que comece a incorporarse na cultura política tamén do espazo, bueno, pois da esquerda, non? As coalicións son necesarias, os intereses partidistas son lexítimos, pero chegar a acordos, negociar, e na idea que diste tamén, non? De que houvese pois tres forzas políticas que dende unha certa complementariedade pudéramos cumplir, non, pois o soño e o desexo de ter un goberno progresista no noso país, en Galicia. E galeguista tamén. E galeguista. Entón, vou rematando, pero falando concretamente da lingua, creo que impactoume moito o feito de que no acto de apertura falase catalán e se falase galego, non? Bueno, todos os galegos, hubo un galego, pero todos os galegos falaron galego, todo. Entón, como ves... Mira, e a candidata por Pontevedra, Verónica Martínez Barbero, non é galega e fala galego, é asturiana. Fala moi ben galego, sí, moi ben. Non sabía, sí. Sí. Naceu en Asturias, pero sacou, cando era xovenciña, sacou unha oposición, unha praza pública de inspectora de traballo en Galicia. Pero fala moi ben galego. A mediados dos anos 2000 veu para aquí. Bueno, moi ben, pero de todos modos, como ves a situación actual do galego? Que hai que facer para, bueno, manter e desenvolver máis a lingua galega? Bueno, como te decía antes, eu creo que, por un lado, a política pública nefasta do Partido Popular na Xunta de Galicia, con Feijóo, agora co señor Rueda, é unha política de desleixo, non? E de falta de respeto e de dignificación do noso galego. Nomeadamente nas escolas, nos centros educativos, ten que haber unha aposta efectiva e real por o galego. Todas as enquisas, non? De avaliación do estado do galego no noso país en este momento son enquisas que din que cada vez se perden máis falantes, persoas que falan o galego, non? Eso é como, non sei, o reflexo máis claro de que se están facendo as cousas moi mal. O que hai que facer é unha política pública con discriminación positiva sobre o galego. Non falemos como fai o Partido Popular de a liberdade de escoller, de ter unha porcentaxe. Non, en este momento o galego está en unha situación absolutamente de subsidiariedade respecto ao castelán.
hai moitos fillos e fillas de familias galegofalantes que no momento que son escolarizados no sistema público lamentablemente perden a súa primeira lingua como uso cotiá e se pasan ao castelán. É un tesouro, é unha riqueza non só para o noso país, para Galicia, sino que falar de linguas propias no Estado, falar do catalán, falar do vasco e falar do galego é un patrimonio para o conxunto do Estado. É dicir, que non hai que entendelo solamente como algo para nós, para os galegos e galegas, para os nosos fillos. Eu teño unha filla e un fillo e eu loito constantemente para que a educación que reciban sexa unha educación na que se sintan cómodos e que podan expresarse cómodamente en galego en calquera ámbito. Na universidade, lamentablemente, hai pouco, tamén, tiven ocasión de ver a enquisa, lamentablemente o profesorado, non todo o profesorado, sino máis ben somos unha minoría os que seguimos impartindo as clases en galego. Cando, por exemplo, veñen estudantes de Erasmus, con esa excusa, pois moitos profesores e profesoras creen que temos que cambiar de lingua e eu teño a experiencia de que os alumnos e alumnas en moi pouquiño tempo son capaces de entender perfectamente tamén o galego. Se hai algunha dúbida, eu non teño ningún problema en poder utilizar de maneira complementaria con eles ou elas o castelán, pero non teño ningún problema. Entonces, por favor, que se faga o cumplimento das directrices europeas en materia da defensa das linguas, das rexións, das linguas propias. Rexións me refiro en termos europeos. E, polo tanto, cumplir as normas. Solo con cumplir as normas, con respetar a cultura galega, con respetar o noso dereito a falar galego. En Sumar Galicia, levamos no programa tamén a aposta xa dunha vez para que na administración do Estado podamos ter dereito a comunicarnos e a expresarnos e facer trámites en galego. Na Administración de Xustiza é outro dos sitios máis lamentables para o uso do galego en Galicia. Todas, ou a meirande parte, salvo excepcións, das sentencias, da documentación xurídica, está en castelán. E é un dereito que temos e que non nos deixan exercer. Claro. Estoy de acuerdo que es una riqueza para Galicia, pero también para toda España. Es verdad que desde fuera, veo particularmente para comparar la situación en Francia. Sí. Bueno, para mí es un orgullo o feito de que hay una protección que hay que mejorar, pero existe una base importante en Galicia, pero también en todo el Estado, y creo que hay que avanzar. Hay que avanzar moitísimo, hai que tomalo en serio. Todos os estudos sobre o grado de saúde do uso do galego en Galicia é que estamos en estado de emerxencia lingüística, non coa lingua propia. E estamos facendo, me refiro, dende a universidade, sigo de cerca algúns proxectos moi interesantes tamén de aposta por neofalantes, de xente, neofalante como ti, William, e como xente moza que ten familias ou ven de unha socialización en castelán español e que podan abrazar o galego como unha lingua na que se sintan, moi ben. Sí, claro. Entón, última pregunta. Sí, que me teño que ir. No nivel personal, ¿qué es algo, un poco escondido de Yolanda Díaz? ¿Qué es algo una manera que fala o que se comporta que non é moi coñecido nos medios ou polo público? A min, por exemplo, sempre me chama a atención Yolanda, ten todos estes últimos anos un grado de centralidade institucional, está en encontros europeos, discursos de gran altura con diferentes ministros ou ministras do mundo, en foros internacionais, despois en actos políticos, e a mí non me deixa de sorprender cada vez que estou con ela, outro día en Vigo, o anterior na Coruña, en Magariños, no Matadeiro, en todos os actos, que sigue sendo tan sencilla como a sempre, te agarra a man e te di, estou nerviosa, Marta, estou nerviosa, ai, que nerviosa estou. E eu digo, imposible, non me creo, que sí, que estou moi nerviosa, ai, tal. Sempre fai como, e realmente sí que o ves, si sale, e é como se se transformara, e de repente ten como unha luz propia, unha voz propia, e eu digo, pensei que despois non, é vicepresidenta deste país, é
a política mellor valorada no Estado español a día de hoxe. E eu digo, como dices que estás nerviosa, que vas a salir aí? E eu que sei, pois está dicindo, ai, teño que ir ao baño. Vai como calquera de nós, non? Que estamos en outra, tal como por nervios, non? E iso sería unha das cousas. Outra, bueno, eu tamén teño un fillo e unha filla, e cando falo con Yolanda, sempre moi recurrentes, sempre necesita falar de Carmela. Carmela é a súa filla, non? E é como se as mulleres feministas ao final superamos que todo este esforzo ten que valer, non? Porque nos valeron os das nosas nais e as nosas avós. Ela tivo unha nai maravillosa, non? E unha familia loitadora no mundo do sindicalismo e da esquerda, e vexo como que ela agora quere ser exemplar para a súa filla Carmela. E sempre, bueno, pois eses ollos que ten ela, cando se lle iluminan, cando fala de Carmela. Serían as dúas cousas así que bueno, que a fan moi humana para min, que a fan moi próxima. E é moi empática. Tú que tal estás? O sea, te toca. Yolanda é unha persoa moi próxima físicamente tamén. Está ben, creo que porque, bueno, é unha gran política, pero tamén é humana, é galega. Está ben. Bueno, entón, moitísimas grazas. Espero que podes ter un pouco de tempo coa familia e cos amigos mañá. Pois moitas gracias, William, que vaya ben a túa volta de regreso a Estados Unidos. Esta é a túa casa, para min foi un placer coñecerte, e nada, calquera cousa nas seguintes visitas ou estancias que fagas, conta tamén comigo ali onde este. Moitas grazas. Boa sorte. Ata pronto. Grazas.